Conductas sexistas, acaban coa igualdade, se tratamos as persoas como xéneros, pechamos os ollos á realidade. Neste mundo hai moito sexismo en todos os recunchos, países e lugares. Lutemos todos pola igualdade, así poderemos tiralo polo abismo. Conductas sexistas acaban coa igualdade, se tratamos as persoas como xéneros, pechamos os ollos á realidade. Fora sexismo, fora o machismo, fora o acoso. Hai que aceptar, non por resposta. Non insistir, tentando derrubar portas. Somos todos libres, decidimos en agobio. Conductas sexistas acaban coa igualdade, se tratamos as persoas como xéneros, pechamos os ollos á realidade. Penso na tele noticias terribles de homes que non deixan mulleres ser libres. Será que medraron en ambientes sexistas e pensan que as mulleres non poden ser feministas. Conductas sexistas acaban coa igualdade, se tratamos as persoas como xéneros,